galega, sobre todo. Porque vos sodes un coro popular galego. Somos un coro que principalmente ten como misión a defensa do noso folclore, da nosa cantiga galega, aínda que no noso repertorio figuran cancións de todo o mundo, naturalmente. Pero fundamentalmente a nosa misión é a conservación do folclore, do bestiario da nosa terra. O vosso director está colocado, Juan José, así que eu creo que non queda máis que dirixirnos tanto a Emilio e a Ana, porque non vou cantar, evidentemente, faltaría máis un respeto para esta coral de Ruada que por primeira vez intervén na televisión de Galicia. Todo unha honra que nos acompañen esta noite. Ana e Emilio, por favor, sodes tan amables, tomade os seus sitios. Juan José, está todo preparado, verdad? O director dime que sí, que efectivamente poden pasar a interpretar, atención, a Foliada do Miño. Coral de Ruada de Ourense. Saúdos para lá. Vindeme a porta cantare, pasarillos voadores.